Sisalde, na parroquia de Barrañán, é un lugar por onde pasaba a vía romana que atravesaba este concello. A carón da Ponte Vella está o muíño de Sisalde e a caseta da Luz. No ano 2002 restaurouse un dos moitos muíños que hai a carón do río Sisalde. Noutros tramos recibe outros nomes. Este muíño grande consta dun edificio con dúas entradas e enseñerías de moer diferentes. Os fatores paisaxísticos do ecoturismo aprecianse neste río, cuxas marxes se están a recuperar. Nas zonas húmidas, obsérvase unha variedade da fauna silvestre, como a curuxa, o cardeal, o tordo común, o labanco, o picapeixe, o cabaliño do demo. Unha ruta de sendeirismo sinalizada que parte do paseo marítimo de Barrañán e se achega até a Groba, en Larín, e permite gozar plácidamente da vexetación autóctona e dos encantos do ecoturismo que ofrece a zona.